Este curso fixen unha guitarra e un cordófono, fixeno con madeira, barniz e cordas, e tocas así. Este ano fixo un instrumento de corda e chamase arpa. Eu utilicei madeira e cordas de fío de pescar. E só así. Fixen un instrumento de corda, cordófono, fixen con bambú, con corda, con cinta, aislante e cravos. Se toca así. Fixen con trozos de madeira, unhas 4 botellas de vino, lle botei auga de maior a menor e toca así. Este ano fixen un instrumento de vento e a flauta de pan, utilicei unhas canas, pinturas, cinta, eso así. Una trompetilla que é un aerófono, fixeno con a parte de arriba dunha botella, un globo, gomas e un tubiño, e son así. Este ano fixe un instrumento, un tambor, de percusión, e o fixen con unha lata de Nesquik, unha tela e cinta de nada. Se toca así. Nesta ocasión fixen un bombo de percusión, membranófono, fixenlo con un tipo de xabón de barra, pintura, cordas e pel sintética. É unha operación. E son así. Este ano fixen unhos bombós, son da familia de percusión. Utilicei papel de regalo, 2 latas, un plástico e sonan así. Nesta ocasión fixen un palo de chuvia, que é de percusión, fixeno con papel de regalo, soja e ferro. E son así. Neste curso fixen un instrumento de percusión idionófono chamado pau da chuvia. E tocas así. Este ano fixen o instrumento son maracas, é de percusión, está feito con 4 vasos de plástico, con cinta e está coloreado. E tocas así. Neste curso fixen un pequeno pau de chuvia, fixen con un tubo de cartón, pintura, tela de cores, tela e gomas para aquí. Eso así. Neste curso fixen un pau de chuvia, está feito con arroz, cartulina, palillos e papel de regalo. Da familia de percusión e tocas así. Este ano fixen unha maraca, de percusión, utilicei 2 globos, cartulina e arroz, eso así. Este ano fixen unha
Este ano fixen un xilófono de percusión e un xilófono son na muñeca así, utilicei madeira se toca así. Este ano fixen un instrumento de percusión e un aro de soallas. Soas